Bueno, seguimos coa xornada, Gus. Cos 20 minutos máis espectaculares da categoría, probablemente estamos na segunda xornada de toda a temporada. Ribadumia, Compostela. Tempo de descanso, empate a 0. E comeza a segunda metade con este gol de Rubén Martínez no minuto 3. No minuto 6 marca Primo o 0-2. Aquí, pois, parecía que a vitoria do Compostela estaba encamiñada. Minuto 6 da segunda metade. No minuto 9, a saída dun córner vai a recurtar distancias ao Ribadumia, con este remate de Santi. Non o pasaron mal na segunda metade os afeccionados que estaban neste partido, moitos, por certo, da Sociedade Deportiva Compostela. Estamos no minuto 14, o que marca é Hugo Soto. Estábamos escoitando o programa Galicia en Goles dos nosos compañeiros na Radio Galega. Gol. Era de repente, era gol, pero no mesmo sitio, están todos seguidos. Gol en Ribadumia, non era o mesmo, eran diferentes. Minuto 18 da segunda metade marca Mon, o 2-3 pro Compos. E no minuto 21, aínda quedaba outro máis que o anotado por Fran Fandiño. 21 minutos e 6 goles. Estamos vendo, Hugo Soto, chega por aí Fandiño e marca con ese remate cruzado. E xa merecía o empate, só polo que fixeron os dous equipos neses 20 minutos, o partido tiña que acabar en empate. Pois non, acabou gañando a Sociedade Deportiva Compostela a falta de 4 minutos para o final. Despois desta xogada de ataque, acaba marcando Santi Gegunde. O Compos, 2 partidos, 2 vitorias e, ademais, 8 goles a favor.